A nadadora ribeirense que milita no club de natación galaico María Vilas rematou terceira no Río Negro Challenge de Brasil, resultando líder na Selección Nacional de Augas Abertas e a Serea de Castiñeiras afianza así o seu camiño a Tokio. A nadadora María Vilas do Club Natación Galaico e Bolseira do Centro de Tecnificación Deportiva acadou o terceiro posto no Río Negro Challenge disputado en Manaus, Brasil, sobre unha distancia de 8 km e medio sendo ademais a primeira española da clasificación. Nesta competición na que María estaba formando parte do equipo nacional absoluto de augas abertas, participaban ademais das españolas destacadas nadadoras internacionais de Brasil, Portugal, Francia e Perú. María Vilas nada entre as mellores do mundo e a a súa valía logrando moi boas posicións. A de Ribeira segue a ser unha aposta segura na natación.